Obradoiro arrancou a Liga CB cun triunfo ante o Zaragoza. Foi un partido sufrido e igualado en que os galegos aproveitaron a inspiración no tiro de Matt Thomas. Entre esta imaxe e estoutra, hai dúas horas de diferencia e unha vitoria. Unha desas vitorias sufridas nas que un acaba tirando bicos. Para min é un motivo de superledicia. Eu marcho contentísimo para casa, o sea... O primeiro partido da temporada trouxe o Sar o primeiro miudiño. E un ano despois, o regreso á Liga de Corbacho. Chegou 10 minutos e anotou 3 puntos. Pero sobre todo constatou a dureza da CB, a dificultade de cada partido. Porque Obradoiro comezou ben con Pustovoy e Radovic na pintura. Mais a seguir, Zaragoza impuxo a súa defensa e pasou a mandar, con vantaxes que alcanzaron os 6 puntos no terceiro cuarto. No último, todo cambiou. A entrada de Pozas e a efervescencia de Thomas reactivaron os galegos en defensa e en ataque. Parcial de 12-1. Zaragoza respondeu da man de Nil e de Blum, se chegou a empatar a falta de 48 segundos. Pero aí, Obradoiro manexou mellor a presión e apañou a victoria. 80-74, con mención especial para Thomas, 21 puntos e 25 de valoración, carta de presentación do home de Xeo. É un alcume que me puxeron con 15 anos no instituto. Meteron as cantas canastras ao final desas que gañan partidos e comezaron a dicir que tiña xeo nas veas. E así foi que marcharon todos contentos, como contábamos ao principio, e tirando bicos.